Día Internacional do Polvo, e seguro que están pensando nunha ración, pero non, a conmemoración non vai por aí. É unha das especies mariñas máis antigas do planeta e este día quere lembrar a importancia de protexer as poboacións de polvo que viven nas nosas augas. Sobranlle corazóns, ten 8 minicerebros e millóns de neuronas. É o máis inteligente dos cefalópodos, o mestre do disfrace, un animal sorprendente. Esa capacidade de meterse en pequenos ocos, ten un pico con o que vai a cazar para alimentarse. Realmente fascinante, un animal súper inteligente y con lo rico que está, te dan ganas de non volver a comerlo. Hai empatía co polvo, pero neste día case todos o imaxinan no prato. Pinchar, un trozo de pan, mojarlo, comerlo e unha tacita de vino tinto. Vayas onde vayas en Galicia, o pulpo de... E se vas ao Carballiño non te digo nada. Unha sinale de identidade da nosa gastronomía. Identidade galega que hai que coidar, saben o ben os investigadores que conseguiron a súa reproducción en catividade. A tendencia, como en outras especies, é que redúcense as poboacións. Unha mensaxe, digamos, máis optimista é que estánse facendo moitos estudos durante anos para acadar, cultivar o polvo e que isto permita ter unha disponibilidade de produto, pois respetando unhas condicións adecuadas de benestar animal. Pero los turistas muchas veces preguntan por el pulpeiro. Sí, el pulpeiro. No prato, na ciencia e na literatura, onde o polvo tamén inspirou fascinantes historias.